Bueno, buen día a todos y a todas. Gracias a los compañeros de la prensa por estar otro día con nosotros en esta comparecencia de Galicia en Común a Nova Mareas, también a gente que vos conectades, pero como siempre especialmente, bueno, los compañeros de la prensa que estáis haciendo pues un esfuerzo en una situación también compleja para vos, a de todos estos meses, que esperemos se vaya también, bueno, clarificando para todas vos y que en definitiva estabais garantizando pues que nuestra mensaje, a mensaje o conjunto de fuerzas políticas lleguen a la ciudadanía galega. Empezar ose venres y no queremos dejar de sinalarlo, o Venres 106, o Venres Negro 106 na CRTVG. Son máis de 2 años ininterrumpidos de loita, de denuncia da manipulación informativa e do desprecio do goberno de Alberto Núñez Feijóo polos medios públicos, pola radio e televisión pública de Galicia. Un goberno do Partido Popular, un señor Feijóo, que se vale, e non nos cansaremos de dicilo con todos os profesionais da Radio Televisión Pública de Galicia, que se vale da Radio Televisión Pública de todos e de todas, cos cartos de todos e de todas, como unha pata máis da Xunta de Galicia, como unha pata máis do goberno do Partido Popular, como unha extensión do goberno, como unha auténtica consellería de propaganda. Por lo tanto, bueno, creemos que os toca de nuevo mandarle todo nuestro apoyo o conjunto de profesionales de Radio Televisión Pública de Galicia y particularmente también, evidentemente, pues los que están movilizados en los venres negros. Los venres negros, que son, en definitiva, la situación de nuestra Radio Televisión Pública de Galicia, son un símbolo de la pérdida de calidad democrática do conjunto do noso país, da falla de principios democráticos do Partido Popular, da falla de principios democráticos do señor Feijóo, y por lo tanto, bueno, desde hoxe nuevamente, evidentemente, poñer en riba a mesa o compromiso de Galicia en Común para, después de las elecciones autonómicas, o goberno e progreso que temos que conformar entre o conjunto de forzas progresistas do país para cambiar o funcionamiento de Radio Televisión Pública de Galicia y hacer de una vez por todas una Radio Televisión Pública galega a altura de la ciudadanía, pública, independiente y autónoma de cualquiera poder político. En segundo lugar, hoxe é un día histórico. Hoxe aprobarase no Consello de Ministros dentro de pocos minutos o ingreso mínimo vital. Fai 6 años, cando Podemos, cando o espacio do cambio de menos noso país, chegamos ao panorama político e ás institucións, e cando falábamos de que era imprescindible abordar medidas como este ingreso mínimo vital que hoxe se vai aprobar, todos os poderes económicos e, sobre todo, tamén, bueno, a maior parte dos partidos políticos dicían que era unha ocurrencia, que era unha auténtica barbaridade. Pois ben, hoxe vais a aprobar o ingreso mínimo vital. Hoxe un día que creo que non só temos que felicitarnos bueno, o conxunto de forzas políticas que vamos a traballar e a sacar adiante esta medida, sino que hai que felicitar a xente que desde a sociedade civil leva anos traballando para visibilizar que é imprescindible medidas legislativas, medidas aprobadas polos gobernos que combatan a desigualdade e que combatan tamén de forma clara a pobreza. Creo que é evidente que o ingreso mínimo vital chega para combatir a desigualdade xerada por anos e anos de políticas neoliberais. Como dicíamos esta mesma semana no Congreso dos Diputados, creo que é importante sinalar que nos, que Galicia en Común, que o noso espacio político non está en contra da riqueza. O que queremos é que se reparta, que se distribúa e, sobre todo, o que queremos é acabar coa pobreza. Por lo tanto, insisto, un día histórico. E o dicíamos tamén outro día no Congreso. Creo que é fundamental pensar como se saldou a situación de crise financiera do ano 2008. Se saldou con recortes e se saldou tamén con unha
reforma laboral, aquela reforma laboral do triste que se jodan dunha diputada do Partido Popular. Fronte a isto, pois creo que é fundamental poñer en valor o insente a insente movilización de recursos públicos que se está facendo neste caso desde o Goberno do Estado e particularmente o ingreso mínimo vital, que insisto, é unha medida absolutamente histórica que nos iguala a democracias que tratan sempre de construir sistemas redistributivos da riqueza e sistemas, en definitiva, que acaben coa desigualdade. Frente ao ruido, frente ao odio, á división que están tratando de crear irresponsablemente desde as dereitas frente ás Cayetanas, en definitiva, creo que o ingreso mínimo vital, o escudo social, o cuidado das maiorías sociais frente ás aristocracias é o fundamental para que ninguén quede atrás, tampouco no noso país. E que temos a este respecto, a respecto de rendas no noso país? Pois temos unha risga que, como todo mundo sabe, é absolutamente insuficiente, diría escuálida e é completamente deficiente. Dende logo, o compromiso do goberno que aspiramos a formar, un goberno progresista e de coalición que aspiramos a formar despois das eleccións autonómicas, e facer unha ferramenta como Risga, unha ferramenta que realmente combata tamén no noso país a desigualdade e a pobreza xerada, entre outras cousas, polos últimos 10 anos de gobernos neoliberais e de gobernos do señor Feijóo e do Partido Popular. E que lle preocupa, ademais, o señor Alberto Núñez Feijóo, señor presidente da Xunta de Galicia, que lle preocupa do ingreso mínimo vital? Pois lle preocupa fundamentalmente que non leve o logo da Xunta de Galicia. Por lo demais, bueno, xa o expresamos onte, creo que de todos e todas é coñecido, levamos moito tempo traballando, movilizándonos e tamén tratando de sacar medidas legislativas o carón dos traballadores e traballadoras dos nosos sectores industriais e estratégicos e particularmente de Alcoa, dos traballadores que continúan sendo traballadores de Alcoa na planta de San Cibrao, na Mariña Lucense, pero tamén evidentemente dos traballadores da Aluibérica na cidade da Coruña. En todo caso, en primeiro lugar, queremos expresar a nosa fonda preocupación polos máis de 500 postos de traballo que agora mesmo están en risco en Lugo. Hai que dicilo con claridade, é fundamental garantir dende o conxunto das administracións públicas o conxunto de postos de traballo na planta de Alcoa San Cibrao, que son tan importantes non só para San Cibrao, non só para Mariña Lucense, sino para o conxunto do país. O noso compromiso, evidentemente, é estar cos traballadores e cos traballadoras e un compromiso que se sustenta na proposta dun plan de rescate de Alcoa que garanta o conxunto de postos de traballo. Tamén dicimos, nos facemos un chamado que conxunto de administracións traballen conxuntamente para salvar a situación da planta de Alcoa, pero queremos lembrar que a Xunta de Galicia, o señor Feijóo, ten competencias plenas en materia industrial. Eu creo que todos e todas nos esquecemos, porque sabemos que habitualmente non se empregan, pero de igual manera que o señor Feijóo se esmerou en empregalas, por exemplo, para plantas como Reganosa, as súas competencias en materia industrial, non sabemos por que durante 10 anos evitou empregar as súas competencias en materia industrial para, por exemplo, dar solucións ás plantas de producción de aluminio primario, ás electrointensivas e, en definitiva, a plantas como pode ser a de Alcoa San Cibrao. Nestes anos, o señor Feijóo, o que, se dedicou basicamente a non facer ninguna soa medida para garantir a viabilidade da planta de Alcoa San Cibrao. E insistimos, o artigo 30 do noso Estatuto de Autonomía lle dá plenas competencias ao Goberno galego en materia industrial. E que fixeron durante estes anos e durante estes meses o señor Feijóo e o seu conselleiro de Industria para garantir o futuro de Alcoa en San Cibrao? Nada, absolutamente nada. Nin con gobernos, evidentemente, do Partido Popular, que foron os que durante
anos xeraron este problema na nosa industria estratégica, nin, evidentemente, agora coas súas competencias na Xunta de Galicia. Feijóo, en definitiva, non goberna para Galicia, legisla e goberna para os intereses dunha minoría e o que é evidente que non legisla para mellorar a vida dos galegos e das galegas no marco das súas competencias. O señor Feijóo é un especialista, ademais, en desviar o tiro e en intentar, ademais, apropiarse do traballo de outros e de outras, particularmente, neste caso, do goberno de coalición, en cuestións como pode ser o ingreso mínimo vital, do que tamén se quiso, digamos, que apropiar en algún momento e de moitas outras medidas. En definitiva, despois de estes dous meses de propaganda e por ir pechando, sí que, bueno, dicimos que a posibilidade do cambio político no noso país está absolutamente intacta e que fronte a todos estes anos de austericidio, de neoliberalismo, de recortes na sanidade, no ensino, na educación e de golpear o sector primario e desprezar o noso país, é imprescindible frente a isto un goberno de progreso, un goberno plural, un goberno que represente realmente a vontade maioritaria do noso país, un goberno progresista e transformador. En definitiva, despois das eleccións autonómicas, é absolutamente fundamental que esa maioría social que pide cambio no noso país se materialice nun goberno progresista que construa, a partir de agora sí, a Galicia do futuro. E moitas gracias, quedo agora á espera e á disposición das preguntas dos compañeros e das compañeras da prensa. Hola, boa mañá. Temos tres preguntas de compañeros da prensa. A primeira é de Víctor Baño, de Adiante.gal. Que opina da escalada verbal da ultradereita española cada semana máis agresiva que dese indisimulado o mundo de sables? Gracias ao compañero de Adiante. Nos sempre dicimos, creo que é evidente que o señor Feijóo é unha parte máis da estrategia, unha parte táctica da estrategia de Casado, de a señora Ayuso, de Cayetana e tamén do señor Abascal. Evidentemente estamos moi preocupados pola situación de escalada que está construindo a extrema dereita e ademais da situación na que o Partido Popular evidentemente non só está arrastrado, senón que participa activamente desa estrategia. O que nos non temos ningún tipo de dúbida é que o que non pode suceder é que as eleccións autonómicas sexan a porta de entrada do señor Abascal e de Vox no goberno da Xunta de Galicia, que evidentemente, bueno, o señor Feijóo, como le vamos dicindo de fai tempo, non vai ter ningún tipo de reparo en facer un goberno de coalición entre o Partido Popular e Vox no noso país para gobernar a Xunta de Galicia. Polo tanto, o fundamental é que no marco do proceso das eleccións autonómicas o conxunto da cidadanía demócrata do noso país se mobilice para evitar un goberno do señor Feijóo, con todo o que iso significa, austeridade, recortes, pero tamén, evidentemente, corrupción, con Vox, que o que representa é os peores valores, os valores autoritarios, e como se acaba de deciros aquí, ese ruido de sables que, desgraciadamente, estamos a volver a vivir, non no noso país, sino con xunto do Estado. Seguinte pregunta é de esa opinión para Europa Press. De cara ás eleccións, Galicia é como unha aposta por unha campaña de 15 días ou abrides vos a reducirla como se manifestaron outros partidos como BNG? Como crees que tedes previsto enfocar? Moitas gracias, o compañero Europa Press. Galicia en Común aposta porque se garantan, como sempre dixemos, o conxunto de dereitos democráticos dos galegos e das galegas. Eso significa que quen convoca un proceso electoral ten que ser capaz de garantir que este proceso se va a dar con absolutamente todas as garantías de que o conxunto da cidadanía vai poder estar debidamente informada. Hai que recordar que unha campaña electoral non é un capricho, non é unha idea, tomada así aleatoriamente. Unha campaña electoral está legislada, está enmarcada nun marco normativo fundamentalmente para que o conxunto
neste caso dos galegos e as galegas, podan coñecer a proposta política do conxunto de forzas do país e podan tomar a súa posición ao respecto. Dicíamolo fai días, o señor Feijóo convocou un proceso electoral no que non pode garantir ou non deu certezas para garantir a saúde dos galegos e as galegas, pero tampouco deu as certezas para garantir que este proceso electoral se iba a celebrar cumprindo estrictamente cos dereitos democráticos dos galegos e as galegas. Nese sentido, insistimos, evidentemente, pois o que exiximos o marco neste caso de que ten competencias tamén por o noso Estatuto de Autonomía en materia no ámbito electoral, exiximos a Xunta de Galicia que dunha vez por todas diga cal é a súa proposta, porque evidentemente a partir de aí é de onde teremos que partir o conxunto de forzas políticas do país. Seguinte pregunta é de Daniel Salgado, para el diario.es. O Comité de Empresa de Alcoa pide intervención do goberno na compañía e algúns partidos da esquerda que apoiaron a investidura da coalición a súa nacionalización. Que opina a Acción Común destas medidas? Gracias, Daniel. Gracias aos compañeros de El Diario. Creo que todo o mundo sabe que o noso espacio político, Galicia en Común, no conxunto Estado, o espacio de Unidas Podemos, fomos, fallanos, os primeiros en falar de que é fundamental unha intervención pública decidida na economía e particularmente nos sectores estratégicos. Creemos que, agora mesmo é absolutamente evidente que tanto no ámbito da planta de San Cibrán como no ámbito da planta da Coruña, tamén na de Avilés, é fundamental que o Estado tamén, de alguna forma, medie, garanta a situación a nivel dos postos de traballo. Polo tanto, creo que nos fomos sempre os primeiros en falar dunha intervención pública decidida por parte do Estado e, polo demais, o que estamos proponendo, evidentemente, que haxa un plan de rescate no que o conxunto de administracións se fagan cargo de garantir o conxunto de postos de traballo na planta de San Cibrao. A seguinte pregunta é de Marta Rodríguez para Onda Cero. As novas medidas tomadas para o voto por correo cumpren, según o seu punto de vista, as garantías suficientes? Gracias por la pregunta. En realidad estamos agardando a coñecer informacións que saíron onte ao respecto do voto por correo. Esperamos, finalmente, a información concreta por parte da Junta Electoral. En todo caso, non é que, digamos, nos estes días están saindo multitude de novas de outros procesos electorais do ano 2015, do ano 2016, onde sistemáticamente, por exemplo, os traballadores e traballadoras de Correos falaban das presións que sufrían no noso país por parte de determinados dirigentes políticos ou por parte de determinados poderes ao respecto do voto por correo. Polo tanto, creemos que, insistimos, estamos esperando a que a Junta Electoral comunique cal é a súa decisión ao respecto do voto por correo, pero creemos que é evidente que o que non se pode dar é unha indefensión e unha falta de garantías no que ten que ver co proceso electoral. Polo tanto, hai que ser moi cuidadosos con o tipo de medidas que se propoñen. Esperamos a que finalmente se sustente e se comunique oficialmente cal é a decisión da Junta Electoral Central ao respecto do voto por correo. Evidentemente, o voto por correo en sí mesmo é algo positivo e que facilita, ademais, o voto de moitas persoas, pero se ten que dar nun contexto de total garantías de que non nos vamos a topar con unha situación na que non poda haber un control democrático efectivo do proceso electoral. Agardamos un minutinho co retardo para ver se hai alguna pregunta máis dos compañeros da prensa, e se non, pechamos.
Non hai máis preguntas dos compañeiros da prensa, por lo tanto, pechamos o turno de preguntas. Pues muchas gracias a todos y a todas por estaros aquí con nos y muy buen día a todas.